Pai, me de chorar, de noxo, de carraxe, de indignación. E logo a súa relación, máis tarde, e a súa reacción perante a relevación pública de aquela relación agora, cando vostede é presidente electo da Xunta de Galicia. A clave do problema radica non na intimidade dunha relación personal entre dous individuos calisquer, senón na relación bipolar entre ética e política. Unha relación tantas veces contradictoria, en ocasións incluso dilemática, que na súa peripecia simplifica negativamente. Nos dous episodios, vostede violou e está a violar os principios e valores elementais dunha ética social honestamente democrática.